Bueno, pois parece que hoxe todo o mundo chega tarde, cada cousa que tiña que facer eu hoxe no bar, Dios mío. Ai, non, que mo pecharon, é verdade, só non me acordaba. Bendito sea mi confinamiento, por fin teño tempo para facer cousas, tempo para min. Vou disfrutar o tempo hasta que morra de fame. Vou! Xa estou chegando, xa estou oíste desde o parking, Joder, Tosinda. Pepe. Escoiteite desde o parking falando. Buenos ojos te vean, Moitas Pepe. gracias. Chego con retraso ou que? Con retraso de siempre, pero aparte chega tarde. Pero vamos a ver, é que este país non está preparado para comida para llevar, para delivery. Non está preparado. Porque teño o bar aberto de comida para llevar e veume Manolo da Coxa e tiña comida e díceme, a onde a levo? Coño, levar a la pa casa, joder! Mesma, Pepe. E non sabía para onde había que levar. Ai, E mi dime, take away, take away. Pero eu teño que... Pero Kevin Costner aguanto que aguanto eu. Pati, ves borracho, Take que che away, pasa? dixenlle, que levo toda a mañá co delivery. Ai, mi Delivery. Ai, Dios. Bueno, a que nos chamaron aquí ao pabellón? Eu que sei, de momento non chegou nadie. Non eres ti o único que chega tarde. Calquera mierda, para nos citaron aquí a alcaldesa. Que lle pasa a alcaldesa? A alcaldesa, hai 15 días que na vexo. Esa cabrona púxose. A de Pfizer, a de Moderna, a da AstraZeneca, todas cantas hai. Vai, fixo ben. Pero algo Ai, eu de... te verás, puño. Eu A Miguel se vexo pasar unha vacina por diante de mí, me la pongo en vena. Eu non sei porque algo dentro de min me di que hoxe a alcaldesa non vai a vir, Pepe. Pero escoita unha cousa, ti escoitastes eso de que chegaron aquí a Galicia as PCRs anales? E a mí que mal me dá? A da igual. A PCR anal. Home, A mí que mal me dá? A mí mientras non me metan polo cu, a mí que mal me dá? Non leo così. Ostras! Tosinda! Hostia, pois! Houbo... Tosinda! Houbo un ERTE no combo dominicano. Foron fora a mitad deles. ¡Silencio! ai, Dios mío, que calores, por favor, Dios mío. Ti sabes como me poñen a min os homes de uniforme? É que me poñen burraca total, Se me chegas a ver a min. Tú sabes que eu conteiche que eu fixen a mili en Yugoslavia. Pero non fora Finisterra. En Finisterre, verdad? En Finisterre. Fixen a mili aí. Voy soldar. A sus órdenes, comandante. Que vai? Van dar un tiro. ¡Silencio! Ay, Dios mío, qué autoridad. Préndame, por favor, que hoxe mi cuerpo pide calabozo. Léveme con Dios, usted. que asco, que peniña das, Tosinda. ¿Por qué? Dame unha pena tan grande. Séntate, por favor, que estás dando pena, joder. Deixo, chaval. A cousa é moi seria, señores. No, xa se ve, xa se ve, xa se ve. Antes de nada, voume presentar. Son o general McHollyfield. E dijo eu unha Das- cousa, non hai que ir a publicidade. ¡Ostras! No! Aí, ó, vamos ir a publicidade. E se me dera tempo, de ir a casa a buscar as gafas para poder ler o pronto. Ainda vos lo agradecía. Volvemos ahora. Tal cousa vi na miña vida que nos metan aquí no pabellón e que entro o ejército aquí, isto que é un golpe de estado. ¿Quién es usted? How do you do? Falo perfectamente o galego, non se preocupe. Son o general McHollyfield, das Nacións Unidas. E a cousa é moi seria. Isto é un estado de emerxencia mundial. Debido a todas as catástrofes que nos asolan, terremotos, meteoritos, pandemias, vagas de frío, non nos queda máis remedio que evacuar. A min evacúeme a Andorra, se pode ser. Bueno, Pepe, bueno. Porque me cago na mar, vendín aí 4 eucalitros, vendín 4 eucalitros e non me queren levar o 20%. Eucaliptos. 4 eucalitros, joder, e 4 eucalitros queren me levar o 20%. De 4 eucalitros que vendín. Marcho pa Andorra. No. Rubius.
Foujón contigo. Non, amigo. Íbonos a evacuar a outros mundos. Abandonamos o planeta Terra. Non lle poñades esa música, senón a xente vai se asustar que parece que é cousa de mal. Si e dixo eu unha cousa, general. General. General, non hai planetas habitables cerca daqui, Te dixo eu que teremos tecnología para facer unha viaxe. Non temos nós tecnología para facer unha viaxe tan longa. Non temos tecnología para que chegue o ave, vamos ter tecnología para ir a outra galaxia. Por eso che Home, digo. non me fastidies. Gústame- 4 eucaliptos. 4 eucaliptos. E me quer levar o 22%. Home, non me jodas. Gústame que me faga esa pregunta, señora. Bueno, podo facer preguntas millores, Por exemplo, está casado? Como se te importara a ti se estás casado. Limpiacho pueblo, casado sin soltero. Cala a boca, Te lo Pepe. limpiaste. Bueno. Te lo limpiaste. Boa E fa- eu nada. Digo, Como moi ben apuntaba a señora, a humanidade non ten tecnoloxía para afrontar este reto, pero grazas a Deus recibimos axuda de fora. Os extraterrestres vieronnos a Os axudar. que É que Os... ultraterrestres, Ah, extraterrestres. Os extraterrestres viñéronnos a axudar a evacuar a Terra. Así que non se preocupen. Benvidos á operación Sálvame Deluxe. pois alégrome moito que por fin fixeran eso. Por cor de Lugo parece moi tranquilos. É unha raza moi falsa. Pero La que pata- dices? o lugués. Ti a veces falas por non estar calado. De que estás falando? Dice, operación Sálvame de Lugo. A mí sálveme o primeiro. Non los tolero. Non los tolero. Que se queden ali. Sálvame de luxo. Ah, Sálvame de Luxo. De luxo, Ah, chamas vale, así vale, a vale. operación, sí, señor. Como Ten lles que, dicía, ten que ler, non ten pronter como a nós, quen lle dera. Como Ten moita lles dicía- tecnología, pero non ten. Sí, non sí, ten a tecnología que temos nós. Para nosa hora, Dígame. como lles dicía, temos unha raza de alienígenas que nos vai axudar a evacuar a humanidade. Xa. Pero toda a humanidade. E unha a unha. Efectivamente, van levar a cada persoa, persoa por persoa, van a levar a outro planeta. Vai ser lenta a cousa, porque un por un... Sí. Bueno, lento. Lento está sendo a campaña de vacunación. Ai, Eso sí que está sendo lento. Talento está. Sí, Pero señor. vostedes estean tranquilos, xa levamos un tempo con estas Por campañas. certo, dixenche que empezaron a facer PCRs anales en No, eu Galicia. vinte que estaba mirando para o pronto e dice algo se lle pasou. Eu vin algo en rosa e dicen eu, son eu. No, das vacunas, que ahora vai nas poñer a Amazon. Acabamos antes. Ai, sí, pero aparte que van a empezar a facer as PCRs anales. Como lles dicía, levamos varias semanas con esta operación e están resultando un éxito. De feito, vostedes dous son os últimos veciños que quedan nesta aldea por evacuar. Que non lo dou. Sí, sí. Pepe mais eu somos os últimos en evacuar. Sí, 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 sí. Para que non cundira o pánico, o que fixemos foi sustituir o resto dos veciños por bonecos de peluxe. Xa dicía eu que o pueblo estaba moi parado últimamente. Ai, me falta Antonia. o cel. Antonia, tú estás oíndo o que dice este señor? Ai, por favor. Antonia, que está dicindo que sodes unhos osos de peluche. Te parece normal? Tonia. Que é un oso, Pepe. En fin, Son peluches todos. só quedan volos dous no pobo. Así que, a ver, quen quere ascender primeiro? Hostia, xa notaba eu a Antonia moi amorosa estes días. Nunca dormí máis. Pregunta ao general que quen quer ascender. Que quen quere ascender primeiro. O que se ve que non quere ascender é o Depor. Bueno. O resto non se sabe. A ver se entendín eu ben. Vamos a ver. Van vir uns extraterrestres aquí ahora mismo e van nos levar ao seu planeta, non? Exacto. Vanos a aducir, como diría Iker Jiménez. Exacto, señora. Pois ata onde eu chego, aducir consiste en que che deiten nunha camiña dunha nave espacial e che metan cousas pola boca e polo cu, non? Non, señora, iso non é exactamente así, non. Non? Non, Pois non, logo señora. non me interesa. Moi ben, quen vai primeiro? Vai vostede, Pepe? É que eu iba a outra galaxia, eu iba encantado. Pero, conto, eu xa me perdo na Coruña.
Póñome moi nervioso cando me pita nos semáforos. Eu non estou acostumbrado. Eu estou no semáforo e xa está, ainda non se puxo en verde. Na Coruña xa hai dous pitando. Isto é verdade. Quero dicir, eu non podo ir, non podo ir. Pois vostedes verán, pero un dos dous ten que subir xa. Aparte que eu sou moi desconfiado. Eu sou moi desconfiado. Quero dicir, eu desconfío de bravo, cando veñan os veraneantes que nos viñan quitar as chavalas. Xa me jodía, imagínese para canto máis xente de outra galaxia. Claro, non, eu non vallo para iso. Eu non vallo para ir a outra galaxia. Hai xente que vale, eu non vallo para Pero iso. aparte digo eu, sabemos como están os que van a Laxa? Porque ao mellor... Amigo, Os aí me extraterrestres- ticho o dedo na yegua. É verdad? Aí sí. O dedo na yegua. Aí, é verdad. E os que mandaron a outro planeta... Porque ao mellor Como estás a xente? levaron os papapalos. Home, eu creo que temos que confiar, son unha raza de extraterrestres superior, digamos, non? Temos que confiar un pouquiño neles, non lles Hai parece? que confiar. home, sí, home. Ostras, vexe que o plan está super estudiado. Tampouco é que nos queden moitas máis opcións. Quen diseñou o plan? El hormiguero. Las hormigas. Hombre. Pero vamos a ver, vostedes intentaron conectar cos que van a Laxa. Para saber si están ben. Intenten falar cos que xa están no outro planeta, a ver se están ben. Claro. E Sí, despois pero estamos a falar dunha civilización moi avanzada. Ali non hai teléfonos móviles, ali non hai WhatsApp. Ostras, non teñen WhatsApp. Que xente tan avanzada, Dios mío. Claro, líbranse dos grupos de WhatsApp. Teñen que ser moi listos. Esa xente ten que ser moi lista. Bueno, o sea que non sabemos nada da xente que vai alá arriba, non? Nós imos así a cejas, digamos. Hai que confiar. Pois comigo non conte. Sí. Comigo Pois, non conte. Entón, irá vostede, Tosinda. Pois irei eu lá. Total, teño o restaurante cerrado, non teño tampouco moito que facer. Pois vai, eu non vou. Eu non vou por nada del mundo. Irá acompañada dun extraterrestre. Que pase o extraterrestre, entón! Ao final vou eu. Ao final teño que ir eu, Dosinda. Carallo, Pepe. Teño que ir eu porque a ti o azul non che combina. Xa, sí. Cando che combina o Non ti o tiñas azul? medo que che paparan, Pepe. Xa che pasou o medo todo. Pero teño que ir eu, por favor, eu vou, pero quero que me faga a PCR ela. Nin se vai enterar. Veña, a que hora? Vámonos, venga, vámonos para allá. Debe estar esperando que lle diga. Son extraterrestres, son cohibidos. Ostras, tú chegas a un país que non é teu, tes cohibido. Quen fala así a Digo, primeira? no. Digo unha cousa, léveme con ela, por favor, Dios te oiga. No, non, nunca digas Dios che oiga. Dios é un castelanismo, tes que dicir Deus. Tampouco podes dicir oia para non confundilo co verbo ou co Concello de Pontevedra. Tes que dicir mellor que Deus che escoite. Digo xo eu. Cambiaste de opinión. Dios, asustoume, xa, pero que lle pasa? Que lle pasa? Pois verá, é que o outro día evacuaron a unha rapaza de Berín que falaba así. Estes non falaban o noso idioma, nin cousa que se lle pareza. Foi chegar esta rapaza, e desde que chegou esta rapaza, Mima. atopámonos a todos falando así. Levaron a esta que presenta o Dijo eu? Aí non sabes. Que? A chavala esta que presenta o Dijo eu. Non digas chavala. Tes que dicir mellor rapaza ou moza. Polo tanto, mocidade ou rapazada. Digo xo eu. Mi madriña como a puxo. A min desapunte, me desanota. No. A mí Amigo, desanóteme. non hai volta atrás. Comandante, leve a este home. Veña, Veña. monte comigo na miña zorra interestelar. Imos facer unha boa corrida. Digo xo eu. Ao final vamos a levar ben, xa verás. Vamos. Dosinda, queda vostede. Quedo eu... Error. Quedo eu... Mas queda aquí. Quedamos os dous. Sí. Tamén queda a miña escolta.
súa escolta, mira o que vou facer eu ca súa escolta. Deixa-me aquí un momentinho, mira. Non sei nin collela, pero... Ahora sí que estamos solos. Que lle Dosita. parece se imos facerlle unha PCR aí atrás? Por favor, manteña a distancia. General! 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 Quen chama? Aquí! Quen chama? Estamos aquí! Xa Que, chega. que xa chegamos! Ai, carallo, non me dastes tempo a nada, Pepe. Mire, en vez de chegar ao planeta, aterrizamos no First Date. Aterrizamos no First Date. Pero dixéronos que non nos aceptaban aquí no First Date, que éramos demasiado normales para o programa. Digo yo eu. Pero, general, non dixo que o levaban a outro planeta. Xa, pero é que o que pasa en First Date é doutro planeta, eh?